incendio dun camión ocupado inmobilizado obrigou a actuar os bombeiros no porto de Ribeira. A Policía Nacional investiga o suceso e hai xa un sospeitoso. As alarmas saltaron unha vez máis onte pola tarde en Ribeira polo incendio dunha cabina de camión no porto local. O lume iniciouse arredor das 6 da tarde do xoves e afortunadamente non se viron implicados máis camións, xa que os que estaban aparcados ao seu carón foron retirados a tempo. A cabeza tractora non tiña remolque e levaba anos no lugar ao estar embargada a empresa propietaria por Facenda. Os bombeiros chegaron ao lugar cando as lapas xa consumiran o tráiler. Recibimos un aviso do 112 indicándonos que había un camión que estaba ardendo na zona portuaria entre a zona da Lonxa Vella e o edificio de Portos. Nos diriximos ali ao lugar e cando chegamos vimos que se trataba dunha cabeza tractora, dun tráiler, e o cal, pois, o incendio xa estaba desenvolvido completamente. Entonces, nada, procedemos primeiramente pois a valorar o que é o perímetro e a pois empezar a sofocación do propio incendio. Unha vez controlado o lume, deuse paso á seguinte prioridade. Ao mesmo tempo, o control dos verquidos dos depósitos de gasoil. Entón, pois fomos controlando un pouquiño o que era botar a auga para non botar demasiada, para que ao mesmo tempo pois non fora polo alcantarillado e terminase no mar. E con isto, pois nada, foronse incorporando máis medios, o GAEM de Ribeira, os compañeros tamén do Parque de Boiro, tamén estivo a Policía Local e despois tamén estaba a Policía Nacional. E, por último, nada, pois procedemos ao enfriamento total, ao control total do que é a extinción do vehículo con espuma para deixalo ben frío e ben sellado. A pesar de ter no seu interior combustible, Casais sinalou que Foi a nosa prioridade, porque como chegamos xa o vehículo estaba, como dixen antes, o incendio totalmente desenvolvido. Entón, pois, sí, houve que baixar a temperatura, pero ao mesmo tempo controlar, pois eso, sobre todo que non se derramase o resto do combustible que tiña o vehículo ao mar, que está, como ben sabemos, moi próximo. O que sí que tuvemos un control, pois eso, de ir extinguindo moi a modiño, de tal maneira que, como dixen, o aviso foi ás 6 da tarde, hasta as 7:30 non demos o servizo por rematado. Ainda que afirma que non houbo perigo de que o tanque estoupara. Dende hai tempo a cabina era ocupada por un home de 49 anos, información que lle trasladou a Policía Nacional aos bombeiros. Comprobamos o interior, pero afortunadamente non había ninguén no interior. Por último, pois nada, xa se lle comentou aos responsables a Portos de Galicia que ese vehículo que hai que retirar e ao mesmo tempo que hai que ter un tratamento cos restos dos combustibles que lle quedaban no tanque. Agora a investigación está en mans da Policía Nacional, aínda que xa hai un sospeitoso de provocar o lume, un recoñecido delincuente do municipio.